O Bloque Nacionalista Galego mantivemos unha xuntanza con representantes da Asociación Veciñal Camiño Vello de Coia, da Federación Veciñal e tamén con veciñanza das rúas Caldas, Bueu e Moaña para recollermos as súas queixas diante do total abandono que padece o barrio por parte do Goberno Municipal de Abel Caballero. Beirarrúas e escaleiras públicas con máis de 4 décadas nun estado ruinoso e que xa provocaron numerosas caídas e accidentes, zonas axardinadas a monte, falla de limpeza e mesmo fugas de augas fecais a poucos metros de vivendas. Esa é a realidade que padecen de maneira cotiá as veciñas e os veciños. Unha veciñanza que ve como proxectos anunciados polo alcalde, como a instalación de pasarelas e a mellora da accesibilidade en rúas como a Bueu, fican 6 anos despois en promesas incumpridas. Un abandono que ademais se aplica con elevadas doses de violencia institucional e administrativa, como é que as reiteradas queixas veciñais sexan contestadas polo Concello afirmando que eses ámbitos non son de titularidade municipal cando foron entregadas polo Instituto de Vivenda hai máis de 30 anos e constan as actas de recepción. Como non van ser públicos espazos de acceso libre nos que o Servizo de Limpeza Municipal barre, nos que operarios de mantemento de zonas verdes actúan onde está instalado alumeado e mobiliario urbano. Diante da permanente tomadura de pelo dun goberno que reduce a cidade a uns poucos grandes proxectos con vistosas infografías para maior autobombo do alcalde, desde o Bloque Nacionalista Galego exiximos unha vez máis que o Concello de Vigo atenda o conxunto de barrios e parroquias. A cidade non acaba nos pequenos puntos nos que Abel Caballero promove actuacións monumentais. As 300.000 viguesas e vigueses que habitan os 110 km cadrados da nosa cidade merecen atención. Por iso, o Bloque Nacionalista Galego imos promover unha ampla batería de iniciativas para exixirmos a fin do maltrato e abandono do barrio de Coia a través de proposicións e interpelacións nas comisións informativas deste venres e tamén no vindeiro Consello da Xerencia Municipal de Urbanismo. As veciñas e veciños de rúas como a Rúa Caldas, Moaña ou Bueu non poden seguir a seren tratados e tratadas como viguesas e vigueses de segunda. Por outra parte, esta situación volve a evidenciar a necesidade dun cambio a fondo na nefasta xestión municipal para utilizar os inmensos recursos da cidade cun concello que conta con 400 millóns de euros de orzamento anual para atender as necesidades reais das viguesas e dos vigueses en todos os barrios e en todas as parroquias. Por iso, o BNG anunciamos que volveremos propoñer a posta en marcha do que denominamos Plan Cidade, un plan de investimentos extraordinarios mobilizando 50 millóns dos máis de 190 que o Concello ten en remanentes para poñer fin a situacións de abandono como a que se padece en Coia. Unha iniciativa que o BNG xa levamos a pleno e que incomprensiblemente contou co rexeitamento tanto do Partido Socialista como do Partido Popular, pero que cremos que é hoxe máis necesaria do que nunca para dar resposta ás necesidades de todas as viguesas e de todos os vigueses en toda a cidade.